xa partillada por todos, pero ademais hai un lugar que non é precisamente un lugar libre de machismos, que é a rede, non? En internet o que atopamos son unha serie de cuestións que probablemente serían, co que levamos avanzado nos últimos anos, serían impensables, non? En canto, pues, en conversacións normais ou en relacións interpersoais, pero na rede sí que o machismo creo que está acampando as súas anchas, non? Por lo tanto, creo que é importante que esta cátedra de feminismos 4.0 creo que debe seguir mantendo esa imaxe, non? Ese estudo, non? Eu simplemente quero dicir, pues, as actividades que se levaron a cabo no ano pasado. Vou facelo moi breve, non? En primeiro lugar, tivemos unha convocatoria de axudas de investigación, non? Porque si algo é importante que a mensaxe da igualdade se poida sustentar en estudos que sexan rigorosos, que sexan profundos e que sexan científicos, non? E, polo tanto, nos, a través desta cátedra da Deputación e Universidade de Vigo, a primeira actividade, que creo que é unha actividade importante, foi profundizar en cal é o estado da cuestión, non? Entón, leo moi brevemente os títulos finalmente seleccionados, os estudos que se fixeron, que todos eles son estudos que aportan coñecemento á causa feminista, percepcións do alumnado de bacharelato sobre as enxeñarías, porque aínda non é unha opción para elas, que lo levou a cabo como investigadora principal Mari Lires. Mulleres pontevedresas na rede, análise do discurso, micromachismos e discurso de odio en Twitter, o IP foi Xavier Rolán. Microaprendizaxe feminista corporativo, a IP foi Soledad Torres Guijarro. Vocacións matemáticas na última etapa de educación primaria, perspectiva de xénero, a IP foi Marta Pérez. Instagram, imaxinarios de xénero na mocidade, estudo comparativo entre espazos virtuais dos campus galegos, tivo dous investigadores principais, Ruth Martínez e Daniel Martín, e o sexto, Inteligencia Artificial e Xénero, a IP foi Patricia Valcárcel. Eu creo que é importantísimo, ¿no?, que teñamos este coñecemento e que ese coñecemento ademais se poña a disposición. Por iso tamén algunhas das actividades que se celebraron na cátedra teñen que ver coa posta en valor deste coñecemento alcanzado nos estudos científicos, ¿no? A segunda das actividades foi a creación dos premios GERVIC-COVID, que bueno, o que se trata de promocionar, apoyar e fomentar os estudos STEM entre as alumnas da Universidade de Vigo. Houve unha serie de traballos que se presentaron e houve 4 premiadas na categoría de Ciencias Ana Ramírez, de Bioloxía, na categoría de Enxeñaría Iria Ollero, Enxeñaría Biomédica, máis 2 a CESIT, en Ciencias Laura Sánchez e Enxeñaría María Elena Márquez. A terceira cuestión importante que creo que cabe subliñar é a segunda edición do workshop Sociedade Digital e Xénero, Hackeando o Patriarcado, que é un pouco máis do mesmo, ¿no? Creo que un workshop desta natureza ten os dous componentes básicos destas ferramentas, ¿no?, que nos permitirán seguramente acadar un mundo mellor e máis xusto, ¿no? Por unha banda, o estudo profundo, porque todas as persoas que participaron no workshop foron persoas con unha grande experiencia, e por outra banda, pues, o tema de comunicación, ¿no?, porque este se xunta, pues, xente con moito coñecemento e xente que pode escoitar este potente mensaxe, que creo que é a mensaxe do futuro, ¿no? A cuarta cuestión foi a constitución do Comité de Sabias, un comité externo no cal, bueno, eu a verdade que asistín con prazer a primeira xuntanza, e creo que cada vez que falou unha destas sabias, pues, tivemos un chisco de información, de realidade, de rigor, e tamén non só de diagnose de como está o estado da igualdade, sino tamén de posibles solucións. Por lo tanto, creo que foi unha iniciativa fantástica e que nos vai a dar moito resultado ao longo do tempo, ¿no? E logo xa, para rematar, pues, como dicía, ademais de coñecer, hai que transmitir, ¿no? Entón, pues, hai unha serie de actividades que leva a cabo a cátedra que son, creo que, moi, moi importantes dentro da estrategia de comunicación. En primeiro lugar, a web da Cátedra Feminismos 4.0, que é un lugar de encontro para que aquelas persoas que estean interesadas teñan acceso directo, pues, aos estudos, ás informacións, ás actividades, os workshops e demais, e que podan participar nas actividades da cátedra. O enlace creo que está por aí posto, ¿no? Pues,
cátedrafeminismos.gal, o sea que é bastante doado de atopar. Logo tamén houve unha serie de fitos de comunicación e difusión nas redes sociais, que tamén son obviamente importantes. De algún xeito temos que loitar con ese machismo na rede, polo tanto creo que tamén ten que haber presenza feminista na rede, ten que haber unha voz que sexa quen de dicir que as cousas non se están a facer de xeito correcto. Entón houve bastantes actividades de comunicación, tanto diaria como mensual, a distintos niveis, e finalmente se fixo un boletín trimestral de novidades sobre muller STEM, ¿no? Porque este tamén é outro dos eixos que non citei, pero que nos parece que é moi importante, ¿no? Precisamos, dende logo, nos como universidade, que a metade do talento, que a metade femenina, non deixe fora das súas inquedanzas pues, as carreiras STEM, ¿no? E, polo tanto, tamén estamos facendo bastante fincapé en que as carreiras STEM son carreiras para mulleres e son carreiras para homens, e que non hai carreiras, non hai titulacións e non hai profesións das que as mulleres estean ou deban estar fora. Lóxicamente, houve toda unha serie de actividades a maiores, como as caretas, a papelería. Bueno, as caretas tiveron, creo, moitísimo éxito. Con Ledicia moitas veces as atopo en distintos lugares, cando un entra e xa ve estas caras coñecidas, a verdade que é unha satisfacción. Máis nada, creo que ahora toca o futuro, que son as novas actividades. Moitas gracias. Sí, bueno, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, coincidir co rector de que foi unha extraordinaria idea crear esta cátedra de feminismos 4.0. Creo que faltaba, hai moitísimas iniciativas que teñen que ver coa loita pola igualdade, tamén que ten que ver coa análisis da situación de as mulleres en torno ás carreiras STEM, moitas iniciativas para promovelo, para analizar, para propoñer, pero faltaba unha cátedra que se adique en toda a súa extensión a analizar a era digital, o mundo digital, que é unha realidade como afecta ás mulleres. Por lo tanto, eu tamén creo que se non a creáramos fai 3 anos, teríamos que estar creando a OSI, pero houve a intelixencia de facelo cando correspondía a facelo, así que parabéns, e sí que foi todo un éxito. Eu quero, permitide que o diga, felicitar moi particularmente a Águeda Gómez, a directora da Unidade de Igualdade da UBIGO, que é a alma mater deste programa, porque, inda que dende a Deputación de Pontevedra traballamos conxuntamente, financiamos, o certo que hai unha persoa que se adica cada día a que todo o que propoñemos se convirta nunha realidade. Polo tanto, a mí me parece que tamén é moi feminino, algo que non debemos perder as mulleres, que a sororidade e o recoñecemento a quen fai o traballo. Así que, querida Águeda, moitas gracias, moitos parabéns, estás facendo un traballo realmente moi, moi salientable. E o quero sinalar. E xa pasando ao que vai a ser este terceiro ano de Cátedras de Feminismos 4.0, quero falar das accións que imos a desenvolver. Imos a facer a terceira convocatoria, a terceira edición das axudas de investigación, porque realmente é fundamental ter coñecemento, é fundamental que teñamos documentos que permitan que outra moita xente os poida usar para seguir avanzando. Por lo tanto, a mí me parece que é unha das partes máis relevantes da cátedra, e de feito ya dedicamos dos 60.000 euros que financia a Deputación, 30.000 a este proxecto. Cada traballo ten un máximo de 6.000 euros, animo a xente a que siga presentando traballos, que siga investigando, e tamén quero centrarme en que para optar estas axudas, pois os estudios deben ir dirixidos ao deseño de APPs con perspectiva de xénero, a cibersororidade, a analítica digital, o androcentrismo dos algoritmos que tanto nos preocupa as mulleres, porque se os algoritmos
están creados en clave masculina, as mulleres estamos excluídas, e iso ten un gravísimo peligro, pensar para internet, o xénero, nas redes sociais e tantos outros, ¿no? Por tanto, son temáticas moi relevantes, moi avanzadas, que nos convirten nunha referencia en este tipo de axudas de investigación e de coñecementos que logo poden transmitirse. Outra das accións vai a ser a segunda edición dos premios Gelgi COVID, que presentamos aquí, fixemos telemáticamente coas alumnas que ganaron os da primeira edición, e foi maravilloso escoitalas, non? Porque igual que non somos herdeiras de outras, elas van a ser as herdeiras desta cátedra 4.0, polo tanto tamén, ademais da importancia, non, das análisis que fixeron, pois tamén se convirte en activistas da igualdade, e iso é fundamental. Outra das accións vai a ser o terceiro workshop, Sociedade Digital e Xénero, Hackeando o Patriarcado. Aquí participan expertas nacionais e internacionais das STEMs e do feminismo, tanto hai un nivelazo nas persoas que participan nas ponencias, e os obradoiros pois certamente van a ser moi atractivos, moi interesantes e moi necesarios. Un, o Wikigap, que vai a ser a necesidade de que impulsemos unha Wikipedia comprometida coa igualdade, polo tanto que haxa biografías suficientes de mulleres e ben elaboradas, por certo, que ademais tamén teñan o reflexo dunha foto. Eu sempre digo que eu estaba na Wikipedia sin foto porque a verdade é que nunca me preocupei, ata que unha experta me díxome: oye, esta mañón, como vin que estabas de ponente en esta charla, vin que na Wikipedia non tes foto. Sin foto non existes, o que non está presente, non se ve, non existe. Por tanto, non vai a despertar ningún interés ver quen eres ou que faz, así que vou a subirte a foto. E entón, ata ela elexiu a foto. Por lo tanto, esta Wikigap, que é tan importante para que as mulleres teñamos presencia, se seamos visibles, e as nosas biografías tan potentes en tantos casos teñan un espacio. Me parece que é unha idea extraordinaria que en múltiples actividades que se fan de propostas sempre aparece isto. E nos pusimos a traballar sobre isto, por lo tanto, creo que é unha moi boa noticia. Logo, outro dos os obradoiros, que tamén vai a ser outra iniciativa propia da que falarei e que creo que é unha novidade, que hoxe é o titular desta presentación da terceira edición de a Cátedra 4.0, que é o Stop Machitroles, non? Que o que queremos é facer un análise das redes identificando comentarios machistas e misóxenos. Tamén non solamente identificar, sino tamén ser proactivas na creación de deseños de microproductos culturais de difusión virtual para responder pola rede ao machismo, polo tanto, análise e acción, non? Para respostar a esos ataques que son brutais e que son evidentes e que os sufrimos todas, cada día en aumento. Outra das iniciativas vai a ser o mantemento e autoridade da web da cátedra, que cada día está máis profesionalizada, cada día ten máis información, a información aparte moi atractiva, non? É dicir, que está pensada para que cando entres te quedes quedar, non é a típica web que te expulsa, que dices, non, sino que realmente é moi interactiva, non? E que ali, pois, eso, xa explicou o reitor que hai actividades, publicacións, informacións, vai haber 4 boletins informativos, e tamén dende ali se fai a xestión das redes sociais da cátedra, porque tamén estamos nas redes sociais, e ademais imos a facer un esforzo para intentar lograr a empatía dos medios de comunicación, e polo tanto que as novas máis relevantes que vayamos creando pois teñan traslado aos medios, porque é a forma de chegar tamén á cidadanía. O Comité de Sabias é outra das iniciativas que mantemos, que imos ademais a facer que
teña máis presencia xa nesa terceira edición. Na anterior se constituí, agora vai haber unha reunión do comité, e tamén este propio comité vai actuar como comité científico do workshop, hackeando ao patriarcado. Imos a crear un laboratorio de ideas, tamén a elaboración de produtos digitais didácticos e divulgativos, elaboración de diferentes vídeos nos que pois imos a poñer en valor os resultados das investigacións, das premiadas no GIL-COVID, a perspectiva de xénero na investigación, os machitroles e a Wikigaps. En sexto lugar, imos a facer algo que é de nova creación e que eu quero centrar moito en que prestemos moita atención a isto. Porque é provocador, evidentemente, temos que ser provocadoras, solamente cando provocamos somos capaces de transformar e cambiar, e non estamos aquí para transformar e cambiar coa universidade. Que é a creación do Observatorio Virtual do Machismo Digital denominado Stop Machitroles. Que queremos? Queremos lograr que as persoas denuncien de forma anónima que agresións, acosos, vexacións, etcétera, no mundo digital. Imos realizar un informe anual sobre estas cuestións. Imos a ter unha mirada analítica, científica, moi rigurosa sobre que acontece nas redes co machismo, non? Con estes, queremos ademais como obxectivo parar aos machi troles. Por lo tanto, queremos hackear o patriarcado e aos machistas, eses insultos, agresións e demais. E ademais tamén empoderar a sociedade, é decir, que a xente entenda que temos que ser conscientes de que isto acontece, como acontece, e que teñamos tamén unha actitude activa de denuncia destas cuestións. Por lo tanto, tamén construir unha sociedade comprometida en contra do que acontece nas redes, non estos machismos que realmente son moi, moi graves. Así que, con todas estas iniciativas de seis grandes apartados, pois continúa a Cátedra de Feminismos 4.0, unha vez máis, pois a min cada día gustame máis presumir, e no sentido positivo da palabra presumir, que poñer en valor aquilo que se fai ben, non? Creo que somos unha referencia con esta Cátedra de Feminismos 4.0, de feito, querida Águeda, en moitas das iniciativas que fai a Deputación a prol de poñer en marcha a senda feminista me falan desta cátedra. E a xente a pon como unha referencia. Que significa isto? Que a Universidade de Vigo, que é unha universidade científica, tecnolóxica, moi ligada á actividade económica da súa contorna, ademais é unha universidade feminista. E aí me parece que ese título é tan importante como calqueira dos outros moitos que ten, que a convirte nunha referencia cada vez mellor situada tamén a nivel internacional, pero, dende logo, a nivel de aposta polo feminismo con ideas avanzadas, con accións concretas que cambian, que transforman, que pasan do discurso, que é fundamental telo, á acción, creo que hai poucas universidades que o fagan tamén, e tamén pois non quería presumir de min, sino que quería presumir da miña universidade, da Universidade de Vigo, por este compromiso. Así que, reitor, moitos parabéns. Xa sabes que o título de home feminista ayudamos a moi poucos, xa sabes que xo repetimos continuamente, pero para que sigas con este compromiso e impulso, te lo vamos a ir renovando, que sepas que o tes renovado. A ti, Águeda, de verdade, é un placer traballar contigo. Estamos encantados do teu traballo, e a área de igualdade, pois tamén as felicitacións, porque sei que hai un traballo conxunto que permite estes bons resultados. Eu espero que mañán esta terceira edición da cátedra teña moita presencia, porque realmente creo que unhas das cuestións máis relevantes que hoxe se están contando en Galicia, non? Así que, parabéns e grazas.
non sabe vostede, o explicou xa o alcalde. Yeah.